tiña moitísimas ganas de ver esta película con miñas amigas. Pois mira, Bea, eu non tiña moitas ganas de ir a casa, pero facía moito ilusión verme. E agora vas a te tiras con teus amigos. E que verdadeiramente parece que pasas mellor con elas que comigo. E non pasamos nada de tempo xuntos. É que xa temos as entradas mercadas e todo. Nenas! Pero que merda de saúde ese? Pareceos non niñatas de nada. Non me gusta nada que quedes con elas, vamos. Non que dices son as miñas amigas de toda a vida. Vamos. Sí, bueno, sí, está ben. E mira, este top flipame. Creo que vou levar a festa de Carla. Ah, pero pensas ir así? Eu vexome guapa. Ademais, consúltame con zapatos que teño. É que, a ver, Vela, é novembro e non crees que vas pasar un pouquiño de frío? Pero que dis? A min gústame. Ou vas así para chamar a atención dos teus amiguitos? Pois mira, a mí pareceme que te fai gorda e non consulta absolutamente nada. Ti crees? Si, o mellor tes razón. Non o leo, non? Mira esta foto. Encántame un filtro. Deberíamos sacarnos unha igual. Esa notificación? Podes saber quen é? É un amigo. Pois menudo amigo ten que ser que lle dé like e comenta todas as túas fotos desde 2017. Estás a escribir algo tamén? Raúl, é o meu amigo. Son un amigo, non será que me escondes algo? Non, por qué? Mira, se non me escondes nada, intercambiamos móviles. Eu confío en ti. Pero por que che teño que dar un meu móvil? Porque o que fan as parillas que se queren. Porque dime que eres verdade. Sí. Sí. Veña, Rubén, que non quero chegar tarde a baile, que hai moito que non vou aos ensaios. Pero faz por mí, non? Porque me queres. Con todo o que teño en riba últimamente, prefiro pasar máis tempo contigo. Realmente tes que ir? Home, hai un mes que non vou a clase por estar contigo. E xa sabes que o baile é moi importante para mí. Se non aparecese pola clase, vame botar. Veña. E tan malo sería iso? Digo por nós. Se non vas a baile, poderíamos pasar máis tempo xuntos. Non o farías por mí? Porque me queres. Bueno, se é por pasar máis tempo xuntos. Area, tía, deixa o móvil, estamos falando. Raúl, que está preocupado. Preocupado, carallo. Eu flipo. Veña, rapazas, unha foto para Raúl. Que? Hey, que tal historia? Te voy a responder. Hola. Hey, Hola, que tal? bueno, o examen de historia costoume un pouco, pero verte pasouse. Oi, Que vas a fazer hoxe? pois que di coas nenas, como todos os ventos. Ah, con elas. Non, é que pensaba en pasar a tarde contigo. Xa sabes, para coñecernos máis. É que realmente non pasamos nada de tempo xuntos. Xa, pero é que é o noso día e vas a enfadar seguro se o cancelo. Se verdadeiramente son as túas amigas, non tendrán seguro nunca. Bueno, sí, tamén tes razón. Vou falar con elas.
nada, sabichedes a curtametraxe, que esquecime de deciros un par de cousas, que esta versión é a versión, digamos, original, vamos a decirlo así. Despois haberá unha versión subtitulada en galego, unha versión subtitulada en castelán, e intentaremos facer unha versión subtitulada en inglés, porque tamén se chama Rewind, a parte de rebobina, claro. Se queredes compartila, se queredes difundila, quería comentaros que temos as nosas redes sociais, a nosa página web www.foampas.com, temos a nosa canle de YouTube, onde tedes as charlas que falaba anteriormente de outubro e novembro, están ali subidas para poder observalas e aprender bastante. Está a de Yanir Estebanes, a de Carmen Ruiz de Pullo, a do libro Faladoiro no camiño do vento, de Josu Maceo. Tamén estará, por suposto, a nosa curtametraxe. Temos o Twitter, que tamén a colgaremos ali, temos o Facebook, non será por redes de difusión que poñamos todas as nosas gañas de poder chegar a todo o mundo. Nada, se queredes que Eva pois vos diga algo ou preguntarlle algo, pois nada, se queres Eva, pois fala da tua experiencia un poquinho. Bueno, básicamente coincidiu moi ben que este ano tiñamos bueno, estou habituada a falar sin micro e como somos poucos, pois coincidiu que este ano tiñamos para este grupo de máis de 16 anos unha materia que era interpretación ante a cámara, que é o segundo ano que a fan, e bueno, neste grupo hai pouquiños alumnos, son realmente, bueno, 8, 9, e a proposta que nos fixo Miguel, pois a verdade que se adapta bastante ao traballo que íbamos a facer en clase, non? Que era coller escenas un pouco próximas ás idades dos alumnos, das alumnas, e traballalas. Que ocorre? Que igual non tiñamos na escola de teatro, bueno, nos dedicamos sobre todo a facer teatro e non temos unha infraestructura audiovisual. Entonces, pois a proposta de Miguel pois coincidiu moi ben para que o grupo de alumnas e alumnos tiveran a oportunidade de facer unha rodaxe como un pouco máis de pequeno formato, pero máis vivenciar o que é rodar en exteriores, nun espacio aberto, ademais da escrita, o sea, de escribir un guión, desenrolar unha idea e escribir un guión que, bueno, nesa parte si eles xa están máis habituados a escribir a veces textos a partir de ideas moi curtas, non? Entón, bueno, me parece que foi unha boa experiencia para eles, realmente. O que sí é que foi un tempo moi reducido, non? Sí, foi todo moi concentrado. Unha pena que non poidera ter un pouco máis de amplitude, de desenrolar os guións, de ensaiar en... Sí, porque foi casi unha escena. Claro, de ensaiar na escola, porque isto foi aprenderse o texto, Miguel Ángel, e veña, vamos á Plaza Elíptica e a rodar. Entonces creo que cando se vexan os alumnos van a sorprenderse moitísimo, porque non teñen, o único que teñen de referencia deles mesmos en cámara é pois unha grabación moi básica, casi como de casting. Entonces esta montaxe máis simple pero complexa, eu creo que lles vai a sorprender moito, se van a asustar, porque haberá cousas nas que se gusten e outras nas que non, pero bueno, a mí me parece que é unha experiencia moi válida e moi adaptada, ao que íbamos a facernos este trimestre, ¿no? De interpretación ante a cámara. Entón, bueno, para a nosa experiencia está moi ben. Co equipo de Miguel Ángel perfectamente, houve moi boa sintonía, moi fluido o traballo do seu equipo e dos alumnos. Entón, bueno, me parece que está ben. Unha vez visto o vídeo, bueno, pois nós antes fixemos un análisis na escola e habería, a nivel de interpretación, habería bastantes cousas que correxir a nivel da historia, non? Pero bueno, hasta aquí foi, entonces... Pode servir como un comenzo dunha boa amistade. Sí. Eu apunto-me para as próximas. Sí. Hai moita experiencia, foi moi gratificante. O grupo de rapaces merecen a pena.
Bueno, a verdade é que vou decir que é un grupo reducido e traballador, constante, traballador, e bueno, e sempre están dispostos, son xente nova, sempre están dispostos a facer como propostas novas dentro do que a infraestructura da Escola de Teatro e que nós traballamos desde o teatro, e moitas veces, como decía José Ángel, se ve na cámara que hai como bueno, se traballa un pouco máis en grande do que se debía traballar a nivel de xestualidade, non? Pero bueno, creo que é moi difícil está ben cambiar o chip de estar nun escenario a estar nun set real, non? Sí. Bueno, de feito, eles se sorprenderon. Vamos a rodar aquí con toda esta xente, con este ruido, a xente se nos ve, e, bueno, e ao final creas unha especie de nebulosa aí, na que ti estás co teu texto, a tua compañeira, a cámara e o micro, e o que está alrededor, sí, son como dúas realidades. Na terceira toma xa está xa estaban habituados. Olvidado. Excepto dúas nenas que se cruzaban permanentemente porque querían salir. Había dúas nenas pequenas que querían salir como fora. Viñan por un lado, viñan por outro, querían salir como fora. Sí, a verdade que sí. Pero bueno, o resto, a verdade que... Evitámonos bastante ben despois. Sí, boa experiencia. Non tuvemos que eliminalas con postproducción, simplemente poñemos esto. Adecuado. Sí. Pero non sería a primeira vez. Bueno, xa sabes. Sí. Eu quería, bueno, antes de nada, dar os parabéns porque me parece un traballazo impresionante. Comento porque nos fixemos unha adaptación tamén da mesma historia no IES16. Entón, claro, fíxome moita graza e ilusión ver que haya máis fixa adaptación porque a historia é brutal, non? Bueno, funciona moi ben. Entón, nada, tamén me gustaría intercambiar con vos o resultado, pero bueno, xa teño que dicir que a nosa grabación é con móvil, así un pouco traballeira, nada que ver con isto. Bueno, o que conto ao final é a mensaxe. Sí, aparte quería decir que incluso para os actores e actrices que funciona moito a obra, porque aparte de que les chega a mensaxe, pues tamén é un campo para reflexionar sobre a violencia. Nos onte fixemos unha pequena proxección na escola con outro grupo de rapaces de menos idade, non? A verdade é que tivemos logo un coloquio con eles, casi unha hora estivemos, non? Pero fantástico, estivemos ali debatindo. Home, eu do audiovisual falo, xa de cousas de violencia de xénero, pois, bueno, con a miña idade, algo de experiencia teño, non? Como todo o mundo. Sí, pero eles falaban de... Unha conversación con rapaces, pero brutal, o sea, había que estar ali escoitándonos, rapaces que teñen aquel grupo 15, 16. Ese grupo son de idades entre 12 e 15. 12 e 15, sí. Bueno, de feito, a mesma escrita do guión, ao noso grupo, foi como unha especie de reflexión de, bueno, vamos a escribir isto, o coñecedes, non o coñecedes, o descoñecedes completamente, son situacións que nunca vivistes, e, bueno, non, todo está como latente. O sea, todas as situacións que se reflexan aquí, de algún outro xeito, bueno, as vemos, coñecemos a alguén, hai alguén que non sei que, isto que raro, bueno, pero máis ben, proximidade que lonxería. Hubo unha cousa, un comentario que me chocou bastante, que de verdad nunca era nel, que comentaban que estas situacións que se ven na curta danse máis entre amigos que realmente entre parellas. Tamén, se dá moito. Ese control, dis. Sí, ese control. Chocounos moitísimo, aparte razonaban os rapaces, non? De por que era así. Eu quedei flipando ali. Estaba sentado nun chan con eles na aula. Que dicían? Que, digamos, para establecer vínculos de amistade funcionan eses celos anticelos. Que un poquinho o que aquí está sucedendo. Un control sobre a outra persoa. Se eres amiga de Pepi non son amiga túa. Pero é a amizade tóxica de toda a vida. Sí, a amizade tóxica de toda a vida, pero que o interiorizan máis e o teñen máis presente que esa mesma conducta en situación de paella. É dicir, en situación de amistade tóxica. Vale, e así sabemos que debo de escapar, pero en paella o admito. Eso foi, digamos, o que máis me chocou, non? Que, o sea, por que cos amigos non admites en paella así? Algo está fallando. Evidentemente, se estamos facendo estes traballos é porque algo está fallando, non? Pero chocoume moitísimo que os rapaces do grupo de onte saltaran con eso. E, bueno, se a idea que ten Foampas ao final é que isto se vaya dando charla nos institutos e nos centros, penso que se cumpre o objetivo, non? Nos, ao final, incluímos a escena esta que conta tamén Carmen da violación, non? Porque, bueno, propone relaciones sexuais e ao final, pues,
presionan para que acceda. A mí me chamou a atención que, claro, eles iso non chamou a atención, non podía prever, pero sí que é certo que eles iso non o identificaban como violación, porque non sei o da parella, entón, iso non se identifica. Eu creo que dá para debater bastante. Sí, eu creo que si xenera que os alumnos, bueno, as alumnas, que falen, que conten, que digan o que ven ou que non ven, ou isto o vexo máis, ou isto o vexo menos, ou... Sí, dá lugar a porque iso que di sempre Carmen nas súas charlas, que moitas veces conta a historia, todo o mundo, ela di que o rematar normalmente sempre 2, 3 rapazas acércanse e din que eso pasoume a min, con meu novio me fixo isto, non sei que. Entón quere decir que está latente, que a xente a veces costalle falar, pero se te pasa, pois, lógicamente, queres contarle a alguén. A nos, por exemplo, o que nos pasou a hora de montar as escenas a nivel de interpretación era que directamente salía como un prototipo de chico serio. Entonces eu falaba co grupo e decía, a ver, vamos a ver, non podemos facer un prototipo solamente de chaval serio, ausente, pouco falador, por qué? Que sempre vai con cara de enfadado. O sea, se nos plantexou, por exemplo, a dúbida de como visualizar a ese tipo de chaval. Sí, se ten algún perfil. Claro, e nos íbamos sempre a, bueno, pois, a unha imaxe un pouco dura, ¿no? Dura, e creemos que non debe ser así, porque haberá rapaces super dicharacheros que, non sei, ¿no? Se nos plantexou a nivel, e sobre todo a eles, aos actores, a nivel de interpretación. Como facemos a este chaval, o sea, a este adolescente que se nega así? Sí, eso non, e me imagino que terá que ser todo tipo de personas, todo tipo de... É o típico que, non é o mesmo caso, pero o típico que sale despois de facer cousas maiores, sale os veciños, pois era un home tranquilo, ou parecía que falaba con todo o mundo, todo este tipo de historia. Paula quería facer unha pregunta. Felicidades, primeiramente, polo traballo todo. A idea, entón, é que se traballe nos institutos, directamente con... hai feedback por parte do profesorado xa para facer estas cousas ou... No, supoño que teremos, o sea, despois desta presentación teremos que presentalo a nivel de institutos, de FP ou sea, non sei se en conxunto ou parte... Porque o ideal sería que visionaran as aulas, non? Claro, hombre, claro, es que eso é unha ferramenta de educación. O que pasa que, claro, sei como nos vai a chegar a nos ese feedback, bueno, podemos ir... A través dos rapaces, claro. Podemos ir un día por ali e ver como debaten. A mí non ocupa moito tempo, é unha asignatura calquera, valores, calquera, hai miles de horas. Que poda proporse como actividade de reflexión, de debate, porque ao final é de onde se saca incluso moitas cousas que están a pasar entre eles complicadas que salgan a luz, é unha ferramenta máis. Sí, eso sería, digamos, sirve para velo ti na canle ou que cho pase por WhatsApp e tal, pero o realmente importante para FOAMPA sería que servira como unha base de ferramenta para poder facer coloquios, tertulias, charlas ou reflexionar sobre eso. Y eso a través de la mesa de directores y directoras de secundaria es un canal para poder difundir este trabajo y visibilizarlo, ¿no? Y que mejor que directamente a las direcciones para que no traigan los gastos. Claro. Hai moitas que están xa moi implicadas tal. As outras vamos a axudarlle a estar tamén implicadas. Pois nada, agora... A partir de xa está en aberto, quero dicir, estaremos no canal e demais. No canal, no Facebook, todo. A partir de mañá no luns, a ser sensatos. Bueno, agora ven para aquí, Chus, non? A data de entrega para min era mañá, non sei.
E hai cousiñas aún sin pulir de todo. Agora Chus pois vai presentar o recital de poesía. Pois temos agora... Bueno, como dicía antes María, somos optimistas respecto da altura. Podes hablar. Sí, creo que vai ser mellor. Bueno, pois nada, despois desta fermosa curta, imos poñer fin a estes 2 meses intensísimos, por fin, bueno, a estes 2 meses intensísimos de actividade. Queríamos facelo con algo diferente, pero ao mesmo tempo, pois, divertido, entretido, un pouco picante, entre comillas, e que mellor que contar con estas dúas artistazas, como son Lucía Almao e María Lado. Non vos cambiei os apelidos, non? É que sempre teño que pensar, porque sí, non sei por qué. Nos mesmos somos mal. Bueno, entonces estou perdoada. Nada, como seguimos un poquinho pasados de tempo, pois nada, damoslle paso a elas. E nós seguimos facendo cousas, na que estes 2 meses foron así un pouco a lo loco, seguimos facendo cousas durante o que queda de mes de decembro e despois no seguinte curso, que hai moito que traballar na educación, na igualdade, na coeducación e en todo o que envolve a crianza, que é o que nos afecta as nais e os pais. Moitas gracias por estar aquí e gracias a vos por vir aquí a alegrarnos. Este é o momento inmediatamente anterior a. No seu silencio, intúese o ruxir crecente dun futuro que se está formando miles de kilómetros mar adentro. É unha certeza que se ten antes no peito que nos oídos, como nos mellores temas de Massive Attack. A certeza de que a onda virá. Quen sabe se a erguernos ou a revolvernos polo fondo ca boca chea de area, pero a certeza ao fin de que virá, e de que neste punto onde a agardamos somos o diminuto inicio dunha persoa que aínda ha de ser. O baile flotamos na tensión do océano. O mar é aterrador, é escuro, é petróleo, é cobizoso das xentes, as sombras dos escualos apenas se perciben. The crazy acrobat, to the inside your God, to be a big lot of you. To mine, pero tamén é fermoso. É doce ver o sol bordar de perlas a espuma, ser parte da canción feliz do océano e saber que ainda os músculos non conocen o cansancio. Saber que ainda podemos remar. Saber que ainda podemos remar o corazón ardente. Este é o momento inmediatamente anterior a. E co peito sobre a táboa, mira na praia por última vez. E por última vez vela con estes ollos. Porque só as que non luitan permanecen indiferentes ao paso da onda. And the way your voice is like sex.
Así que agora convén remar, convén non deterse, convén insistir e adentrarse no ouvear do océano que xa nos ergue na súa man e de súpeto facerlle un take-off perfecto. É algo que dura apenas uns segundos, porque é inexperta e de contado caes. Pero algún día poderás dicir: eu pasei anos salvaxes e comenzaron aquí, no momento inmediatamente anterior a vivir. Porque se amara a mí, yesterday somehow to be made out loud. To be living tonight. Boas tardes a todas e a todos. Boas tardes. Moitas gracias por estar aquí. Boto en falta ao meu público, que era a miña cuñada, que dixo que iba a vir. Ben, somos Lucía Aldao e María Lado, como efectivamente nos presentou Chus moi amablemente. Moitas gracias. Eu, pola miña parte, podo dicir que estou moi feliz de estar na estrea deste filme, que me dá majo non ver as actrices e os actores, porque a mí me parece que están fantásticas. Efectivamente, eu vin poucas carencias, quero dicir, estaba todo bastante ben. Gustáronos moito, querémonos para o noso videoclip. Ao mesmo tempo tamén me alegrei moito de ter pasado a adolescencia. Dixen, ai, que guai que xa pasou. Entón teño así como moitas esperanzas postas na miña madurez e alegrei-me, non? Estaba vendo esta historia, ai, que guai. Pero está maravilloso e é super necesario e é moi necesario que teñan acceso a este tipo de contidos. É moi necesario. Sí, porque nos que somos poetas, xa vos perdimos. A pesar de decir que éramos adolescentes e unha mariquiña, xa non. Nos que somos poetas e nunca fomos adolescentes. Nos que somos poetas vamos moitas veces aos centros de ensino, moitas veces facemos recitais como que vamos a facer hoxe ou algo semellante. Nos que falamos de temas que teñen que ver ca igualdade, de temas que teñen que ver ca nosa propia experiencia, pero todo o que nos contamos é antigüedade. Antes do cambio climático. Todo isto pasou antes do cambio climático, non? Isto resulta que é unha cousa moi distante no tempo. Entonces, claro, alégrame ver que teñen os seus propios contidos feitos dende a modernidade. Nos moitas veces contamos que, pois como vos imos desvelar hoxe a vos, que nós somos poetas dende que somos moi novas. Isto contámoslo sempre cando vamos aos centros, porque sempre hai de cada 30 hai unha que escribe, non? Entonces nós facemos o recital para aquela que escribe. Os outros 29, bueno, pois están aí un pouco facendo bulto, pero nós recitamos para aquela que escribe e que se sinte completamente sola e humillada. Mais cando é un eso xa é humillación absoluta, porque entón non ven nin a contalo. Cando é unha chavala sempre ven e nos di, ai, eu tamén escribo, pero se é un rapaz, non, verdad? É certo, sí. Que o rapaz dinos a profesora, ese que saliu por aí escribe. Bueno, é un recital para todo o mundo, pero sí que é certo que hai esa persoa no público, igual que o fomos eu no meu instituto e María no seu instituto. Sí. Ademais, nós podemos decir, sin ningún tipo de vergonza, que fomos poetas en unha xeración de todopirolos, prácticamente. Eu fui un poeta nun grupo literario en Santa Costa da Morte, non o podo negar, tampouco intento. Non, porque na Costa da Morte non temos ese vicio tan vigués de ocultar o noso acento. Nós temos outros defectos, o que sei, temos alcaldes corruptos, narcotraficantes debaixo de cada pedra, pero non ocultamos a nosa procedencia, non? Entonces nós, pois, eu fui un poeta ali na Costa da Morte, comecei de poeta sendo adolescente con 15 anos en un grupo que se chamaba Batallón Literario da Costa da Morte. Eu era unha das poucas mulleres
das que escribían era a única, despois había outra rapaza, pero pintaba, das que iban a recitar era a única, e ademais era a máis nova, o sea, vivín todo tipo de miserias. Eu, por exemplo, comecei tamén a finais dos 90, mediados finais dos 90 a recitar de moi noviña, pero tuve a sorte de empezar rodeada de poetas chavalas, de poetas chicas, mulleres, como eran eu son da Coruña, como eran Estíbaliz Espinosa, Yolanda Castaño, Emma Couceiro. É que na Coruña levábanos sempre moitos anos de ventaja. No, pero realmente non se notaba en nada bo, quer dizer, eu agradezo agora pois ter feito eses primeiros pasos acompañada de amigas, bueno, das que despois se fixeron amigas, pero de ter aí esas compinches, pero realmente algunha vez temos escoitado vos recitades sempre soas, non vimos soas, non vimos unhas cantas, sabes, que este rollo que diste, hostia, si aquí houvese agora 4 tipos, sería un recital colectivo, pero como somos 7 pavas, pois, en plan, recitáis solas, non? Que en plan, non, somos mogollón, ademais. E estas cousas, claro, que cada vez cantan máis, cada vez son a todos ollos rancias e tal, pois, bueno, eu teño 37 anos e farteime de escoitalas durante ata antonte, e creo que as vou seguir escoitando. Ben, eu sempre aproveito para explicar que eu nunca me sentí unha minoría, a pesar de que nós mesmas somos un exemplo do que é ser minoría, porque somos gallegas, mulleres e poetas, o sea, somos todas as minorías posibles. Solo nos falta ser eivadas ou algo así, porque realmente xa somos un gran exemplo do que é unha minoría. Eu nunca me sentín ali, cando estaba no batallo literario, sola, rodeada dos meus compañeros, que lle teño moito aprecio, porque eu sempre me sentín un home máis. Isto que é o antifeminismo en si mesmo, non? É a solución a que chegamos moitas mulleres da miña xeración, que tiñamos aqueles colegas, que tiñamos aqueles amigos nosos que nos decían para que nos sentíramos seguras e cuidadas no grupo. Isto é un momento no que o termo patriarcado non estaba nin se lle ocurrira a ninguén, non? Bueno, correrase de unhas chavalas da Coruña que fixeran un grupo feminista, estou falando do ano 98, 99, e escribían pintadas con spray rosa na que poñían "Stop o patriardo". Sabes, porque ni sequera era en plan, como era esta palabra? Patriarcado, patriardo. O sea, e poñían "Stop o patriardo". Cuidado que durante moitos anos ao lado pensamos que patriardo era como se decía patriarcado en portugués. E dixemos, esto é gente de mínimos, de grazas. Ser de mínimos é que reducen letras, claramente. E así como se di en portugués. Pois aqueles colegas meus, para que eu me sentira cuidada ali no grupo, sempre tiñan esa gran frase que é: non te preocupes, porque nós non che vemos como unha chavala. Para nós, ti eres un amigo máis. Isto que daquela nos parecía lo más, sabes? Bueno. Que nos parecía, e entonces nos comportábamos como auténticos macholos. Así foi como eu unha vez me entrou un chaval, isto nunca te contei, creo. Entrou un chaval unha vez e tantas veces me entrou tan pesadiño se puxen, e eu era tan del patriarcado que collín e abrín a cabeza con a pedra. Leí unha pedra. Vaya lío, o lío foi, bueno, xa o te contarei un día. Entonces, claro, outro día viñamos contando esta historia no coche e dixemos, ti te imaginas a día de hoxe o típico que escribe, que está ali solo no instituto, que escribe, que solo ten 5 amigas, non? Está sempre con aquelas 5 chavalas, que elas lle dixan: non te preocupes, tío, porque ti, pa nós, non eres un home, eres unha amiga. A cara que lle queda a ela, sabes? Pois eso, amigos, é o patriarcado. Sí, pero sí que recordo gabarnos entre as colegas, decir, no, pero nós temos unha amizade como as dos tíos. Sí, sabes, como meternos tanto con calzador, que a amizade entre mulleres é o peor, ademais, sabes, que somos unhas lurpias todas, que nós mesmas decíamos, no, pero nós non andamos con esas chorradas de chavalas. E claro, agora escandalízame ser consciente desa tremenda confusión. Entón, todos os sitios onde poidan ver que iso é unha burrada e que nada máis lonxe da realidade é mellor. E aparte, e nós, que guai que contes isto da pedra, non o sabía, desde este momento creo que fomos precursoras aí do... Da violencia, pois. Da violencia, non. Pode ser. Empoderamento. Non penses que hai que empoderarse a través da violencia. Non, por Dios. Pero quero dicir que non coñecía esta historia, feme gracia, e eu acordeime antes, mentre estaba aí sentada, do día no que eu deixei o meu mozo de octavo de GB por terceiros e por telefonillo, non? Que era... Sabes, non me apetecía nada, eu dixeralle que sí 3 días antes, por iso que había que ter mozo, que molaba, e cando me fartei deixei no por terceiros e por telefonillo. Vemo ti para un amigo e díxeme, no bajas, baja, joder, que tienes novio. Dixenlle, no, dile que lo dejo.
Sí, mira que espabiladas, que riquiñas. Bueno, eu tamén quero contar que a veces o conto nos coles como conocín eu o amor. A primeira vez que eu conocín o amor equivocado, o sea, o amor que non é amor, o sea, cousas parecidas a estas, pero eu tiña, pois non sei, debía ter 6, 7 anos ou incluso menos, e eu iba á escuela sempre. Eu era unha nena xa moi rara cando estaba en EGB, quero dicir que meus pais xa se temían que eu iba a salir poeta ou calquera cousa peor. De feito, miña nai conserva o primeiro poema que escribín, que era moi pequeniña, porque debía ir en terceiro do que era antes EGB, entonces fixen un poema que falaba do paso dun cadaleito, o sea, dun enterro, non? Entón falaba ali do paso dun cadaleito, que as súas coronas de flores e tal. Meus pais, claro, fliparon cando cheguei a casa con aquilo escrito. A miña salvación, sempre o digo, foi que son dunha vila moi pequena onde non había psicólogos, nin infantiles, nin para adultos, entón tuve que ir salir a flote por mí mesma, non? Gracias á axuda do bibliotecario do meu pueblo que participou na miña crianza, porque meus pais teñen un negocio, entonces todas as fillas de tendeiros estorbamos normalmente no negocio e somos criados por algún veciño benévolo que se fai cargo de nós. No meu caso foi o bibliotecario do meu pueblo, que eu iba para a biblioteca e aturábame ali. Pois eu, por aquela altura, iña á escuela sempre e tiña un compañero de clase, Pablo Quintán, sempre aproveito para citar o seu nombre. Hola Pablo, espero que me estés vendo dentro da casa. Saludo ao público da casa. Un saludo, Pablo, eres un campeón. Pablo Quintán, sempre aproveito para humillar o público que me roubaba a merienda. Entón eu empecé indo á escuela co típico dos quesitos e 2 galletas, para que chegaba a escola, Pablo Quintán roubábame, entón meus pais preocupados, non? Porque chegaba a casa con unha fame desorbitada, pois empezaron a aumentar a dose de merienda, entón me mandaban 3 quesitos e 3 galletas, entón Pablo roubaba, chegaba a escola, Pablo roubábame a merienda, eu non merendaba, e chegaba a casa esfameada, sin decir nada, non? Porque cando che rouban, parece que é culpa túa, entón eu non dicía nada, chegaba a casa morta de fame, e a miña nai dicía, joder, pois esta rapaz que fame trae, pois mañán que leve. Claro, 4 quesitos eran demasiado, entón miña nai optou por meterme 3 quesitos, 3 galletas e unha mandarina. E así foi miña nai aumentando a dose, 3 quesitos, 3 galletas, unha mandarina, un bocadillo de salchichón, non? Hasta que aquilo que eu levaba era prácticamente un convite para unha boda, quero dicir que podía facer frente a unha nevarada con aquela merenda que eu tiña, non? E Pablo Quintás foi collendo peso tamén en consecuencia, porque claro, el tiña que facerse cargo da súa merienda tamén, non era só a miña, non? Despois tamén tiña outras as que lle roubaba, entón aquilo íbaselle acumulando, choia. Pablo Quintán era o neno sen recreo, porque entre extorsionarnos e merendar, íbaselle o día todo. Bueno, pois un día queixeime a profesora, eu estudiei no colegio que fora de monxas, pero as monxas xa non estaban ali máis que no espírito. E un día queixeime a profesora e dixen que Pablo Quintás me rouba a merienda, e a muller díxome, eso es porque le gustas. E dixen, un maldito amor, entendes? Pois a mí non me gusta nada. Bueno, ese foi o meu primeiro amor, un amor mal levado. Eu non sei, se vos tamén empezastes así no amor, sinto moito por vos. Ese era o amor equivocado. Bueno, eu creo que despois desta introducción, sí, creo que xa podemos recitar sobre as nosas vidas pasadas. Despois desta terapia gratuita que acabamos de facer. O silencio e a vergoña son amigos dos meus amigos. Entón fai falla unha machada que aguza a estaca, unha vida perdida e a súa reconquista, abolir o espello dos cristais das rúas e dicirse sangrando, os amigos dos meus amigos son os meus inimigos. Nacín aquí. Para definir nacionalismo apelo ao meu corpo. A miña infancia foi exactamente igual que a túa, con 1000 peros, e unha guerra crónica que eu remato amando. Ser, parécese moitísimo a figura dunha tarasca que agora adquire forma de poema, e dase o recordo por resolto, na medida do posible, porque, e isto sabe o todo mundo, a vida ten de seda o que de seda ten o sabio. Pouco máis lle queda unha que asumir que a identidade non veu para quedar nin marchou para marchar. E así, cada quen co seu cancro, sucede. Mudouse o monstro. Todo o que eu tiña rouboulle aos pobres para darlle aos leóns. Faime a mesma pregunta todos os días. Que se quero ou que se teño? Grazas. Ben, eu non estaba mandando un mensaje a miña cuñada, estaba buscando o poema que vos vou recitar agora. Este é un texto que se chama O cerco da raposa. Hai uns meses fun convidada por unha poeta
para participar no proxecto escribindo 6 textos breves, máis ou menos breves, que falasen dende unha perspectiva femenina, non? Entón, escribín 6 textos, cada un deles está protagonizado por un animal, e o xeito totémico, así, esa idea de que todas as persoas estamos asociadas a unha ánima animal. Este é, efectivamente, o texto que fala da raposa, un texto que fala sobre a dificultade de ser muller, gallega, poeta, e traballar na casa. Que, bueno, cando reúnes todas esas características, o teu tempo é o primeiro que desaparece nun momento no que haxa que decidir algo, sempre desaparece o teu tempo. Isto xa lo dixo, pois se non lo sabíades, pero é así. Entón, este é un texto que fala da dificultade de escribir nun ambiente doméstico, da dificultade de existir nun ambiente doméstico. A verdade é que cando escribín o poema non estaba pensando na historia que vos vou contar a continuación, pero gustame sempre contar, porque ten a súa gracia, porque moitas veces digo que todo o que escribo se convirte en realidade. Este é un medo que me acompaña desde hai moitos anos, e realmente cando xa tiña escrito o poema dixen, hostia, pois é verdade, porque eu sempre presumín de ser de aldea, porque son dali dunha vila que se chama Sé, pero realmente moitos anos vivín nunha aldea de Sé. Eu sempre presumín de ser unha nena de aldea, de andar entre a lama e ser criada entre os bichos. Pero a verdade é que eu a primeira vez que vin o raposo así de cerca face to face, que é isto que prácticamente podes tocar, fui aquí en Coruxo. Aquí Vigo teno todo, 10 millóns de luces LED e bichos arreo. Bueno, ten 10 millóns de luces LED por aquí, que en Coruxo ten unha farola cada kilómetro e medio, non? É na carretera general, despois onde vivo eu menos ainda. Entón eu, igual por eso ten tanto bicho. Entón eu vin o raposo, claro, toda a vida presumindo ser da aldea, e vir a Vigo a ver o raposo é unha cosa que non se pode nin contar, non? Por exemplo, meu pai sempre contaba, sendo eu pequena con vergonza, que despois de estar toda a miña infancia lidiando comigo para que aprender a nadar ali na Costa da Morte, eu fun a un campamento de verán a Madrid e aprendín a nadar en Madrid. E meu pai quería ir àquela piscina a meter unha bomba, porque aquelo realmente doíalle profundamente no corazón. Pois eso, toda a vida vivindo nunha aldea e vin a Coruxo a ver o raposo. Subía o día que vin ao raposo, que era de noite, viña do centro con miña nai de ver un concierto. Miña nai viñera a pasar o fin de semana con nós, entón miña nai viñamos en taxi, pois eran as 3:30 da mañán, dixemos que parar ali na carretera general, porque miña nai tiña o coche dela aparcado ali e dixome, mira, dille que para aquí, e así de paso vamos andando un pouquinho e collemos unhas bolsas que che trouxen que manda a túa abuela cousas, non? Miña avó, como todas as avoas de aldea, mándame patacas, cebolas, allos, chourizos. Durante moitos anos eran as patacas que ela sementaba, os chourizos do seu porco, ahora xa hai 10 anos que non ten porco, ela sigue mandándome chourizos igual, non sei, se pensa que non me decato de que a corte está baldeira, ou fai simplemente por compartir. Entón, viñamos cargadas, non? Miña nai 2 ou 3 bolsas e outras tantas, grelos, cebolas, todo a rebordar por fora, unha bolsa de patacas, e ali collemos as cosas e subimos cargadas pola carretera general para a nosa casa. E a nosa casa que ten ali un terreíño linda cunha finca destas que non ten nada, que non se metan nada nela. E ali cando pasamos á altura daquela finca, na parediña de pedra da finca estaba a pousada o raposo. Porque isto, despois dixome un veciño, o raposo sempre se apousa de riba dunha pedra. Eu comprendo perfectamente porque temos un gato que, igual que o raposo, tamén ten asco a erva, e cando anda velo que vai buscando a civilización, é un gato de centro. Bueno, pois ali estaba o raposo sentado na parede, e eu emocioneime, claro, cargada de bolsas, dixo, mira, mamá, o raposo, e entón fun onde el, como a... Bueno, pois eu iba moi emocionada porque eran as 3 da mañá, eu tamén tomara 2 cubalibres, isto hai que decilo, entón como que todo se vive máis intensamente. Entón o raposo saltou a parediña e metiuse dentro da finca, eu saltei tamén, cargada de bolsas e todo, fun ali detrás do raposo, e tuvemos así un momento de achegamento, o raposo máis eu, que o raposo quedou así, mirándome en fite, nada, a metro e pouco, casi se estiraba a man, podía tocalo. E eu quedei mirando para o raposo cargada cas bolsas. Entón o raposo comenzou a dar voltas de redor de min, pero sin perderme de vista. E así, como se estuviéramos unidos por un fío, eu comecei a virar sobre o meu propio eixo, a dar voltas tamén a cando o raposo. Era un momento, isto nunca o conto nos coles, pero vos podo contar. Viste de la película dos Doors, non? Na que Val Kilmer interpreta a Jim Morrison e anda polo medio do deserto, bueno, colocado de pastillas ou algo, e aparecese o indio, non? Que despois se lle aparecía sempre que se colocaba. Bueno, pois este era un momento indio, sabes? Estaba eu ali, naquel prado,
Vivindo aquel momento tanto técnico co raposo, dixendo a miña nai, mira mamá, mira que cerca está, mira mamá, mira o raposo. Miña nai, sí, acaba xa. E eu, pero mira mamá, mira que emoción, mira que causa, que emoción. Miña nai, que sí, que acaba xa. E eu, jo mamá, vou non tocar. A miña nai, que bebera menos cobaliras que min, chegou aquel momento de fartura que me dixo, pero ti és tonta, joder, logo ti non ves que na bolsa que levas na dereita van os chourizos. E acabou o indio, acabou o rollo totémico, acabou o desierto, acabou de todo. Entonces, a pesar de que cando escribín este poema non pensaba no raposo, sale aquel raposo dos chourizos nele. E di así. Os meus respetos, tranquila, nada. Pero tens que mandar unha persona da calle para cubrir o teu. Vou mandar ao meu fillo que está aquí ao lado. Pois mando. Vendo veanos. Pois non pasa nada, non dixemos estamos. Ben, este poema di así. Covísase a miña pel como a da raposa. Sábese que a ansia das toxeiras non detén o avance da noite e nada nos aparta do desexado. A raposa é frecha, a mirada fixa no centro do poema. Tamén eu podía doerme das camas sin facer, do pó sobre os libros, da comida que se queima, pero escribo. A raposa e eu, tensando o salto, antes do silencio. E se todo se estraja, non houve ala perda, volverse sombra entre as sombras e apartarse do camiño dos trampeiros. Gracias. A canción que imos compartir con vos a continuación popularizou nos anos 90 o grupo Nirvana, pero nos coñecémola así, que nós somos adolescentes dos 90, pero en realidade é un blues mítico que existe desde hai unha chea de anos, que no seu momento popularizou o bluesman Lead Belly nos Estados Unidos. Nos fixemos unha traducción ao galego. Si, nos fixemos unha traducción ao galego, é un tema moi conocido que se chama en inglés, Where Did You Sleep Last Night, que nos cando traducimos ao galego decidimos chamar os pinos nunha clara homenaxe a Pondal, porque salen pinos continuamente, non é algo que nos sacáramos así da manga, non? Ademais porque eu sempre vi unha vinculación moi estreita entre Pondal e Kurt Cobain. Sempre me pareceu que si Pondal fose... Vos tamén a vedes, que si xa de primeiros, non? Claramente. Claro, eu dixo, non, es que Pondal, se fose adolescente nos 90, sería Kurt Cobain, non? Eu imagino claramente ali vomitando debaixo os carballos do banquete de Concho. Non, vomitaría, non? Porque estuveron bebendo todo o día. Quero dicir que Pondal era da Costa da Morte, pero ali tamén nos emborrachamos, Esa imaxe de Pondal, cun xasei de lá de seu pai, supoño, vomitando un carballo no banquete de Concho é realmente bonita. Sí, eu creo que con eso entra a poesía de Pondal a calquera. Ben, este é un tema que facemos moitas veces cando... Bueno, este é un tema no que aproveitamos para falar do mismo que se fala no vídeo que vimos antes, porque cando decidimos facer este tema foi porque o tema, a canción justanos, a melodía justanos, sempre nos gustou esta canción, pero cando empezamos a traducila, empezamos a sospeitar que era algo que nunca fixéramos hasta ese momento, non? Empezamos a sospeitar porque hai alguén preguntándolle insistentemente a outra persoa, dime onde dormiches esta noite. Claro, a letra... Onde te meteches? Onde te foches meter? A letra é un pouco a cosa de derribo, non? Dache gana de mandala a tomar polo saco. Entonces decidimos acompañala dun texto que é todo o contrario. É un texto que escribín xa hai moitos anos, que recito moitas veces nos institutos, porque é un texto que escribín naquela época na que salía sola e non pasaba medo. Esa época xa pasou. Na salía de marcha de madrugada, iña e viña ao meu antollo e non pasaba medo cando iba polas calles. Bueno, tamén é certo que era Santiago Compostela, pero bueno, Santiago Compostela é unha escuridade que non hai en Vigo, ni no houbo nunca, tamén me lo dixo. Entón, moitas veces aproveito para contar esta anécdota de eu, non sei, supoño que na miña ignorancia, andaba por aí polo mundo sin temer nada. Que afortunada, eu non tuve nesa época de adolescente. Eu sí, tamén é certo que daquela fumaba e sempre levaba o mechero así cerrado na man, non? Non vos acordades daquel que che dixían sempre? Días que podías acabar con calquera malhechor. Sempre, tes que dar un puñetazo, tes que meter o mechero aquí para que non te faceres daño. Eu tiña un amigo, como ves, dixemos disso, montaron unha pelea no instituto e chegou co mechero de cociña. Dixemos, non, hombre, o tamaño do mechero non importa.
Pois eu non teño ese recordo, teño un recordo dunha adolescencia feliz, pero de pelexarnos cos nenos da patilla para que nos acompañasen, que eles non querían, decía, pero non, é solas, nos, non, jova acompañadnos, tal, e recordas así estas bullas sempre volver para casa. Non, eu son un pueblo pequeno, quero dizer que os malos conocémolos polo nombre. No, pero este poema fala de cando eu era xa 20 añera, salía sola en Santiago. Meu ben, non grites máis, non é onde te fuches deitar. Onde os pinos, onde xa non quece xa, o frío facíaos bailar. Todo é certo. Eu, por exemplo, amo o teu sorriso e deslizarme sobre o teu peito antes de que todo acabe. Que me abrases. Porque se non meto en líos non nos podemos amar. Moñanse as avenidas e escurece e se saio é só por atoparche. Que me importa a min que se me mollen os zapatos. Meu ben, onde has de ir, onde o inverno vai. Onde os pinos, onde o sol non quece xa, o frío facíaos bailar. Como agora. Agora estouche buscando entre toda esta xente a que non conoce de nada. Cada un ten a súa navalla, pero non son para cortar. Desenjáñate, desafían a madrugada. Fan así para que nunca máis me ames. Non creas o que digan as súas linguas, todas están secas e mortas. O padal, o seo do padal, é o lugar no que seguro que te ocultas, meu ben. Porque ti és un anxiño, e eu buscoche no seu. Todo é certo. Somos adictas. Eu, por exemplo. Traballador, non pretendemos o corpo nunca aparecer. Atoparon parte dele xunto a línea do tren, a súa cabeza escoitando chegar. Meu ben, onde has de ir, eu vou onde o inverno vai. Eu vou onde o inverno vai. Eu vou onde o inverno vai. Ben, non sabemos si coñecedes este dato que, bueno, seguro que sí, que Federico García Lorca ten 6 poemas escritos en lingua galega. Nos temos aí un discurso que justifica a existencia destes poemas, que Federico, tipo listo, estaba, bueno, pues de Erasmus en Santiago de Compostela, por exemplo, ou de Séneca, ou... De Erasmus e as nacionalistas. De nacionalistas que se xates, de Erasmus ou de Séneca, tanto non están. E ti cando quedas en casa dun amigo, que faz? Pois pagaslle o teito cun kilo de azúcar, un litro de aceite, este tipo de cousas, un paquete de papel higiénico. Federico, que era máis listo que todo eso, que dixo, pois escribo os poemas e aquí quedan e xa está. Que é o que nós queremos facer en todos os NH que visitemos a península. Claro. Aspiramos a ser tan guais como Federico. Sí, nos incluso propoñemos escribir un poemario recopilatorio que se chame directamente NH. Sabes? O Parador Nacional. Non temos ningún problema. Mellor Parador Nacional, NH seríamos, claro, entraríamos xa, poríamos un peno reintegracionismo.
Pero bueno, no ano de Carballo Calero sería perfecto, no 2020, a verdade, ni tan mal. Ben, pois hai uns anos fomos convidadas a participar nun volume que homenaxeaba eses 6 poemas galegos de García Lorca e para colaborar nese volume eu escribín un texto que é o que vamos a facer a continuación, que é un texto que fai unha versión que escribín. Bueno, realmente eu inspireime moi levemente nun dos poemas de Lorca, nun que se titula O adolescente morto, que fala efectivamente dun adolescente que aparece morto nun río, porque Lorca era unha persona tremendamente llana a hora de poñer títulos, non? Romancero gitano é un romancero gitano, poeta en Nova York fala dun poeta que vai de viaxe a Nova York, e o poema do adolescente morto, pois xa o seu propio nome o indica. Parece que estamos menospreciando a obra de Lorca, é verdade, para que concha das muchas intencións. É maravilloso, moi fan da obra de Lorca. E de feito, este texto que eu escribí en unha homenaxe á maneira de titular de Lorca chamase Cover do adolescente morto, porque é unha versión, unha cover dese poema de Lorca. É un poema que, bueno, eu sempre o dixo, a relación que hai entre o meu e o de Lorca é que eu antes de escribir o meu lin o de Lorca e xa non hai máis que esa, salvo que sexades, non sei, expertos en teoría literaria, sexades capaz de ver outra, non? Ben, é un poema que normalmente facemos con unha canción moi bonita de Miguel Ríos, unha canción que popularizou, era máis era del, Miguel Ríos, e que eu conocín a través de meu sogro, porque meu sogro é un home moi cantarín, canta moito, de todo o repertorio das cancións de meu sogro, esta é a única que non ofende a ningún colectivo, entón tamén por eso me gusta rescatala. E ademais porque meu sogro é un home moi enrollado, nós debemos moito a meus sogros, e sempre que nós temos algo que facer, como hoxe, por exemplo, cando vamos por aí de parranda, meu sogro sempre se ofrece a quedarnos cos rapaces, a quedarnos cos fillos, non? Despois, es consciente de que así contado parece que eu son, que o teu sogro é meu pai. Pero non, moito lle debemos ao meu sogro, desengaña esta xente, que depois xa guai moita xente, non que somos parella, que sería guai porque pasaríamos moito tempo xuntas, sería un rollo maravilloso, pero non é así. Non, non somos novias, tampouco somos primas, que é outra cousa que non... Normalmente a orde, sodes novias, non, daquelas sodes irmáns. E eu sempre dixo, pero se nos apellidamos diferente. A ver, que podía ser tamén, pero claro. Xa, que hai moitas familias, xa hai moitos tipos de familia, pero coño, con apellidos diferentes. E despois a terceira pregunta é, se non sodes irmáns daquelas, sodes primas, como non, vamos a esgotar todas as posibilidades de relación. Non, somos amigas. Non, eu, eso, o meu sogro non é o pai dela, é o pai do outro. Pois o que decía, que o meu sogro sempre se ofrece para quedarnos cos rapaces. Despois quen queda é a miña sogra, pero o meu sogro ten a iniciativa. E a iniciativa tamén hai que saber valorala. Bueno, entón dedícolle este poema ao meu sogro. Xa sabe de sobras, xa sabe de sobras, porque sempre o dedico, que neste momento contamos esta historia. Yo recuerdo aquel día que nos fuimos a nadar, aquel agua tan fría y tu forma de nadar en el río aquel, tú y yo y el amor que nació de los dos. Aquí era un río, coñecía la palabra, e en pouco ou en nada se diferenciaba dos outros ríos. Ou tal vez o contexto, sí, o ser este e estar aquí. Aquí era a lúa. O seu nome era Moeda de Salomé e velaba os ollos, sancraba entre vellas carballas impávidas, e aquí era un río. A palabra corría de norte a sur sin chamar por ninguén. Secara tus manos y mirabas un árbol. Nuestros cuerpos matados bajo los rayos del sol en el río aquel, tú y yo y el amor que nació de los dos. Neste punto era tamén o camiño, non propiamente dito, claro. Os veciños repetían, non había camiño, non había camiño. Cedéramos xuntos o seu último desexo, matáronse os lirios tan brancos por bicar os seus pés de seixo. Entón, éranos. O reflejo
pronome cos nosos antecedentes. Nos non estábamos realmente aquí. Fomos requeridos despois pola imaxe do río e a da lúa. A lúa, como unha pedra que afunde, escribindo unha canción consciente. Nos e a lúa rota no espello que baila. Nos e a lúa morta entre as túas mans de truita. Aquí ti eras un risón. Non deixabas marchado riba abaixo, non lavaba agua ningún leito. Eras unha balsa de malestar pulsante, porque aquí era un río, era un camiño, era ti, era nós, e todo o cambiaches, mesmo a lenguaxe. Nuestro amor en el río, tú también me querías. Nuestro amor en el río, tú también me querías. La, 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 Ben, agora chega un momento de máxima intimidade, porque cando imos compartir con vos, pois nada máis ni nada menos que o noso currículo sentimental, a nosa biografía amorosa, digamos, desde a nosa máis tenra infancia, pasando por iso adolescencia, universidade, etc., ata Antonte. Este é un poema que facemos moitas veces para demostrar que tantos séculos de evolución humana e seguimos amando igual, porque a nosa historia é sentimental, pero podería ser a vosa perfectamente, incluso literalmente, sabes? Porque Galicia é un país moi pequeno e entón é fácil que compartamos currículos. Pode que compartamos currículos sentimental. No momento igual se cruzaron as nosas biografías amorosas, claro que sí. Ben, titúlase, é un poema escrito a, bueno, eu sempre digo que está escrito a tres mans, porque unha escribiu a man e outra no ordenador, que se titula Se foses un amor, e fala pois exactamente diso, non? Do amor ao longo das nosas vidas. Como dixo María, son as nosas historias, pero tamén é certo que no amor ninguén innova, que... O sea, que son as nosas e as de Feijóo, por exemplo. Sí, son as nosas e de Feijóo tamén. Iba a dicir, ou as nosas e as de Rajoy, pero... Joder, gusta chamar Feijóo. Sí, prefiro compartir biografía amorosa con Feijóo que con Rajoy. Hombre, eu tamén, sí, claramente. Ou son as nosas e as de Caballero. Bueno, vamos a... Antes de seguir por este camiño, pues só podemos ir a peor. Contaronme entón unha cousa moi guai que vou compartir agora, sí, que estamos en petit con... Ai, non podo compartir. Está grabando, claro, nada, olvídate. Despois contámoslo. De quen iba a falar mal, tío? Non vos quedades que hai intriga. Pero despois cando se lle a off conto, claro que sí. E se alguén me topa pola rúa, pode pedirme que lle conte esta historia que eu lle conto, sin problema. Incluso Feijóo. Feijóo. Bueno, Feijóo xa sabe esta historia. Se foses un amor da infancia, pediríache perdón neste poema por terche roubado os huesitos naquel recreo. Se foses un meu amor da infancia, esta xente xa sabe, serías Pablito, sempre levantando as saias e sempre decepcionándote ca inocente visión dos pantis de Perlén. Se foses un amor da EXB, serías áxil e salvaxe e lucirías como a ninguén o chándal con zapatos. Se foses un meu amor da EXB, eu escribiría 10 veces o teu nome co meu bolígrafo de 10 colores. Que me durou un recreo hasta que Pablito me roubou, claro. Para demostrarnos. Menuda pieza, Sí, tía. Pois tiña un amigo que un día che falarei del, Isidrito, que ese, ai madre. Isidrito e Pablito Quintáns, creo que se xan os protagonistas. Isidrito foi o meu primeiro marido e único marido, porque eu nunca me casei, solamente, bueno, casei aquela vez con Isidrito, tiñamos 7 anos, entramos na
como se chama, na sacristía da iglesia de Sé, dados da man, e dixemos ao cura que estaba ali cambiándose, que eu tamén non sei como un cura se vai cambiar á sacristía, non fecha con chave, e entramos ali, nada, que estaba a pañer, que por debaixo levan os vaqueros, e aí foi cando descubrí, non van calzoncitos, non. Entramos ali collidos da man e pedimos, non me acordo como chamaba o cura de Sé, non sei que, non me acordo o nombre, cásenos, por favor, cásenos, e el que non, e nos, sí, por favor, dis que lle montamos un número tan grande a chorar e a patalear ali, por favor, que nos case, que nos casou. Estás casada pola igrexa con Isidrito. Con Isidrito. Eu entrei en Joyería Brasil, que é o negocio dos meus pais, dicindo, acabo de casarme con Isidrito. Que riquillo. Nunca lle pedí o divorcio. Bueno, tedes que divorciarnos. Bueno, non, lo que Dios ha unido, non hai problema. Bueno, non sei, xa te contaré que acaba todo isto cando sexa o momento de herdar. Claro, interesante. Se foses un amor de excursión de fin de curso, virías comigo fumar un cigarro detrás do hotel e diríasme esa frase que hai moitos anos que ninguén me di e a verdade que é unha pena que pasase de moda porque era moi guai. A frase era "Quieres rollo?" Que é así como moi guai que alguén che diga en plan "Quieres rollo?" Porque ti que dices así, de la nada. Claro, que equivale a "Te apetece unha tapa de saladilla?" O sea, equivale, é o mismo, sabes? Entón é en plan ni só non sei que dicir. Quieres rollo? Se foses un meu amor de excursión de fin de curso, farías unha cousa moi antigua que xa non recomendo facer, que é vomitar Malibú. Vomitarías licor de Malibú na bañeira do noso apartamento, mentres a miña compañera de habitación, Inés Amado, berraba como unha posesa durante todo o vomitado, porque ela nunca vira a ninguén vomitar na bañeira. Que en C debe ser habitual, polo que estás contando. Se foses un amor de verán, tardaría moitísimos anos en volver a verte e seguirías gustándome moitísimo. Se foses un meu amor de verán, serías torpe cos bikinis, terías as mans de xeo e non estarías no Facebook. Eu invertí moitas horas en che buscar, pero nada, non apareces. Se foses un amor do instituto, contaxiaríasme mononucleose ou eu a ti ou quen sabe. Se foses un meu amor de instituto, saleríamos a facer pintadas que o Ayuntamiento intentou borrar polo cuestionable método de repasar de pintura blanca o trazo das letras sen ter en conta o color de fondo da parede, non? Por exemplo, ali está Yin e Yanis contra o mundo no edificio de Facenda de Sé, repasado con pintura blanca, un edificio rosa como esta crema dos cócteles de jambas, así, perpetuado. É o que hai, se ides a San Juan, é o que hai para ver, a parte de atrás do edificio de Facenda, onde está esta pintada. Se foses un amor de filoloxía, serías a primeira vez que amei en galego. Se foses un meu amor de filoloxía, eu teria que verche moitas veces para saber que eres un meu amor de filoloxía. Memorizade este verso para que as vosas fillas e fillos marchen a estudiar a carreira fora. Se van a beber vuestro dinero, que os saibades. Non, era porque iba tan pouco a clase que despois non sabía asociar a xente da facultad a facultad. Está ben. Se foses un amor adúltero, deberías comentarlle a túa parella que o pasas bastante ben na túa outra vida. Se foses un meu amor adúltero, serías a primeira vez que me deixaron por outra, sendo eu xa a outra, que era unha situación para que ninguna das tres estábamos preparados. Se foses un amor para toda a vida, eu podería eliminar do meu historial este título de ex que tanto me pesa, que xa non me pesa, xa o confeso xa aquí que xa non me pesa. Se foses un meu amor para toda a vida, aquí sempre dixo, sería o meu compañeiro que está na casa vendo Bob Esponja con rapaces, pero xe está aquí. O fillo de teu sogro, esa que non é Lucía. Mira, se foses un meu amor para toda a vida, non serías Lucía Alao. Se foses un amor que nunca falla, atención con este verso que é rebuscado, se non foses un amor que nunca falla, eu estaríache moi agradecida polo teu interese incondicional a pesar das tantas veces que sen rexeitarte te pospuxen. A quen se lle dedica este verso? Claro, é difícil. Este verso, o que pretende, o que hai detrás é que a reciprocidade está sobrevalorada, é dicir, non pasa nada, moitas veces na vida, pois queres máis do que te queran a ti e viceversa. Entón, pois tampouco é tan problema. Non, é verdade, este verso está dedicado a unha persona que eu viño facer, a Lucía, que... E neste momento de humillación eu podo abandonar. Non, é un momento de humillación, é un momento que eu viño a Lucía dicir a unha persona, non te rechazo, te pospongo. Sabes que me pareciu... Por 5 euros me regalo a frase, porque realmente sácache de moitos apuros e despois tes amantes para o inverno, que é de lo que se trata a vida. Non te rechazo, te pospongo, é maravilloso. Nada.
Eso podes dicir hasta un donete, sabes que é unha frase que vai hasta un donete. Claro, podes un donete tamén, efectivamente. Se foses un amor fugaz, eu desandaría a vida até o 15 de agosto de 1997, alrededor das 5:30 da madrugada, nas festas de San Roque de Melide, para volver a sentir tanto con tan pouco. Se foses un meu amor fugaz, pasearías pola Gran Place de Bruxelas nun poema meu, e serías Boy Scout cos seus pantalóns castaños cortos e a súa pañoleta amarela, e esa é a razón pola que serías un meu amor tan fugaz, porque todo iba moi ben hasta que me enseñaste a foto. Se foses un amor non correspondido, eu choraría cada noite daquele inverno ca pena de 1000 mortes dentro. Ui, se foses un meu amor non correspondido, serías un de tantos. Se foses un amor bonito, eu da túa man non tería medo das algas, da mediocridade, de todas esas cousas que asustan tanto. Se foses un meu amor bonito, eu esforzaríame moito en botar todo a perder. Se foses un amor enfermizo, eu non tería mirado aquel mail, que total non era para min, e o único que fixo foi desgarrarme o corazón e estivome ben, non mirar nunca correspondencia allea, e menos se é da parella. Se pode resumir en non entrar en barrena. Sí, non entrar en barrena, efectivamente, isto vale para todo. Non te rechazo, te pospongo e non entrar en barrena. Grandes enseñanzas para a vida. Se foses un meu amor enfermizo, serías ti en todos os versos con el. Se foses un amor celoso, eu non entendería nada e creeríame con máis dereito aínda de exercer a liberdade que tanto che doía. Se foses un meu amor celoso, erache ben mellor non ser un meu amor. Se foses un amor inconfesable, caeríame a cara de vergoña por ter mentido a tanta xente para propiciar un encontro que finalmente pagou moi pouco a pena. Se foses un meu amor inconfesable, neste verso eu aproveitaría para dicir o teu nombre e incluso os teus apellidos, e se soubese o teu número de carné, pero solo para ver a cara que che quedaba. Se foses un amor cruel, eu desexaríache unha cándida albicans para o resto dos teus días. Se foses un meu amor cruel, deixaríasme por Lucía Aldao. Se foses, cuidado, se foses un amor para ser borrado, xa se encargaría o licor café de facer ese traballo. Se foses un meu amor para ser borrado, serías este verso, que se borra, tampouco non se perde nada. Normalmente rematamos este poema dicindo se foses un amor entre o público desta noite, pero, bueno, creo que solamente a metade de ao lado ten un amor entre o público desta noite. Gracias. Ben, queridas e queridos, isto xa chega ao seu fin, como todas as cousas en esta vida, e vamos a rematar con un... vou facer de Lucía Aldao cando recita, porque canta moi mal. Vou facer de Lucía Aldao porque vou ler un texto de Lucía, un poema de Lu que está neste libro que se chama Todo isto antes era noite, e un texto que lle chamamos Búfalo, porque de alguma maneira había que chamar. É un libro que vos recomendo moito, que hai pouco que saliu neste ano, bueno, a final do ano pasado, non? Sí, xusto hai un ano. É un libro que vos recomendo moito. Moitas gracias por este momento, María Lado, e sobre todo moitas grazas a vos por convidarnos a compartir aquí estes versos con vos, e moitísimas grazas e parabéns por fomentar este tipo de contidos. Eu como prima neste momento dunhas rapazas que están comezando a adolescencia, prometo compartilo con esa xente porque realmente sí que o vexo necesario. Eu escoitei a miña prima de 12 anos dicir: tengo un cibernovio en Arteixo que me trata moi bien, sabes? Que dixen, hostia. Dios mío, vivindo na Coruña fará falta ter un cibernovio en Arteixo. No, pero de riquiña... Que con 1,50 € posto en Arteixo, De riquiña, dixo ya nai, no te lo quería decir, pero voy a escaparme a Arteixo. Que di ya nai, a que te vas a escapar ti a Arteixo. Ay, non me hagas decírtelo. A ver, muller, dime, para que vas a irte a Arteixo? Porque tengo un cibernovio de Arteixo. Pero ti coñécelo. No, nunca nos vimos, pero tal, me manda fotos, tal. Pero lo conocí en Instagram e me trata moi bien. O sea, ela tiña claro este rollo de o amor malo no que te tratan mal, pero tiña a inocencia esta detrás. Igual hai un señor aquí, sabes, ou eu que sei, sabes? Pois, alá que me fagas este comentario, porque tuve unha vez un cibernovio. De Arteixo? Mira, mellor aínda, da Serra de Outes. Ai, que bonito. Tive un cibernovio, xa estaba en Santiago, estudando a carreira. Tive un cibernovio da Serra de Outes. Pero es que precursora. Tive un cibernovio da Serra, ojalá que me estés vendo. Mira, caíame tan ben, levábanos bonos tan guai,
Era unha cousa tan bonita que o día que quedamos levei unha hostia tan grande porque quedamos para tomar un café e pareceme tan parvo, sabes? Meu pobre, tío, que mal me caiu cando quedamos, sí. Solo me molou unha cousa del me molou, que me dicía: ai, eu vim hoxe a Santiago por verche a ti, porque eu non teño ningún interés en salir da Serra de Outes. Eu estou ali na miña casa con internet, e a min salir da Serra, e dicía eu, pero joder, non te gana que sen de probar a vivir en Santiago. Non, a min isto non me gusta, a min gusta máis Serra. Era a única virtud. Estaba diciendo ese cargo onde ibas a acabar. Era un tío nacionalista da Serra de Outes. Pero sí, que hostia grego digo con así, un mal me caí. Ahora tratarme moi ben. Memorias que eu leio e a vontade de ficar. Estes labios extraídos entre abertos nos sentidos do teu corpo negar. Xa sabías que a tristeza improvisa invernos baixo o sol máis descarado. Estabas avisada do deseo do corazón tanto como a do dos glaciares. Non é que che falte un verán, é que che sobra. Tamén é certo que pola tua idade apostas a que sempre vai ser así. Se resulta complexo aprender que sí, que todo pasa. Tranquila, disto non se morre. Maldita exagerada. E 2 veces por semana, namorada crónica, recolles amorodios que medran no peito a golpe de capitán. Sulfatas con caricias. Sabes como xuntar o rock and roll e o campo. Vai me deixar por un dinosauro. Conversation que esqueci de nada perdi. No persona no lugar. Da canuda tu me parli, da rosas rinho e mel, catruas sobre o mar. As palabras son anacos de pan que vou soltando entre os poemas para saber volver a min cando esta forza falsa me abandona. Tan débil con vez como a común. Vai me deixar por un levantador de pelo. Aí estás, collado de libres obsesións que delegache o seu corpo dende o punto máis afastado da pobreza. E que, puñetas, están cheas os talentos. Hai máis. Cartéis nos paquetes de tabaco prohibían clarísimamente querer deste xeito. E aí así, desesaches silbar os teus ollos e as túas pernas. Desesaches matrimonio, quen te habéis brillantemente. Non sabías definir improperio da súa mãe. Escoltamos sen mil noites sorrindo, pero iso non chega. Quero marchar de aquí. Non marches. Hai máis. Claro que marcho. A petición do meu corazón, abandono este poema. Vai me deixar por un búfalo. Mientras esta viaje a cultura coraje que renace de ver. Encontrar felicidad que contigo perder. Que volverá tu papel, tua rosas rinho e mel, quatro luas sobre o mar. Muchas gracias.
Apagade, que conta movida. Si apagas a...